Son Martín e o animal dos que vou falar é o calamar vampiro. O elixir porque parece un animal moi interesante. Pertence ao grupo dos moluscos. A principal característica física que ten é que o seu cor pode ser vermello pálido ou negro. Os seus ollos, como vedes, son esféricos e azuis e tamén lle serven de lanternas no fondo do mar. Estes animais están forrados de espiñas brandas e de unha membrana que une os seus 8 tentáculos. O seu corpo é gelatinoso, é como unha raya e non teñen esqueleto. Pode medir un máximo de 30 centímetros e, a diferenza dos demais calamares, estes non teñen tinta. Móvese grazas aos seus oídos externos e tamén se di que o calamar vampiro voa pola auga. Iso débese á membrana que une os seus 8 tentáculos, que lle aporta velocidade extra. Aliméntase da neve mariña, que é un conxunto de animais mortos